Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Prazer atoparme con Bosco de novo en Infiltrados, a microsección na que desenmascaramos esas palabras traizoeiras que, por seren semellantes en galego e en castelán, poden levarnos a errar o seu significado. Os nosos infiltrados de hoxe son sirena, fundir e destello. Comecemos por sirena. En galego chamamos así as bucinas que nos barcos, coches de policía, ambulancias, etc., se empregan para facer sinais acústicas. Porén, non utilizaremos a palabra sirena cando falemos deses seres mitolóxicos metade muller, metade peixe, que atraían cos seus cánticos os navegantes da antiga Grecia, xa que en galego a estas criaturas fantásticas chamámose sereas. Segundo a mitoloxía, estas sereas causaron que moitas embarcacións rematasen no fondo do mar. Logo diremos que as embarcacións afundiron, mas non se fundiron. Forma incorrecta que pode xurdir como consecuencia dunha traducción precipitada do castelán. Porén, si será aceitado o uso de fundir cando nos refiramos á acción de tornar líquido o que é sólido ou unir algo. Así, no exemplo anterior, difícilmente poderíamos dicir que os barcos da antigua Grecia fundían, porque naquela época as embarcacións adoitaban ser de madeira, material pouco axeitado para tratar na fundición. Para rematar, consideremos o caso da palabra destello. En castelán, designa o brillo ou resplandor momentáneo de algo, pero sería un erro utilizalo en galego con esa acepción. De feito, a palabra destello na nosa lingua só pode utilizarse como forma verbal da primeira persoa do verbo destellar, que non significa outra cousa que quitar as tellas dunha casa. Ou sexa, que se digo que estou a destellar non significa que o meu corpo emita extrañamente os rayos luminosos, senón que probablemente estou pensando en reformar o tellado da miña casa. E con isto, despedímonos até a próxima ocasión en Infiltrados, desexando que sexan felices e non se deixen levar polos cantos das sereas. Deica logo! Benvidos e benvidas ao Galegotrón, onde dixen digo, digo Maruxa. Se acercó a su hija para darle un buen azote, pero ella se escapó rápidamente por la colina. E ahora, en galego. Se acercó a su hija. Púxose a carreira dun can da súa pícara. Para darle un buen azote. Para deixarlle o cu como un pandeiro. Pero ella se escapó rápidamente por la colina. Pero ela fuxiu como un foguete monte abaixo. Púxose a carreira dun can da súa pícara para deixarlle o cu como un pandeiro, pero ela fuxiu como un foguete monte abaixo. Galegotrón, segue os nosos consellos e non te sentirás fora de lugar na carballeira de Zas. A outra historia de Galicia. A festexar, chegou a cervexa. Como xa dixemos no anterior capítulo, o choio do Imperio Romano non ía durar sempre. E así foi. Dende o norte de Europa, un novo pobo viña pisando forte. Quizáis polo rumor das boas parases galaicas e, se cadra, buscando un retiro nas terras de Galaecia, os suevos, o pobo xermánico por excelencia, colleron os seus trebellos e tomaron o camiño cara as nosas terras. Eran xentes extrañas, vándalos que se adicaban a pillaxe. Ben, xa dixemos que eran suevos, non vándalos, os vándalos vinon despois. O que digo é que os suevos eran uns vándalos, non que foran os vándalos.
A ver, para que nos entendades, quedaban o pau as xubiladas e púberes romanos e repartían o botín entre eles. Eran coñecidos como os bárbaros, aínda que, co paso do tempo, o termo minguou quedándose en bávaros. A carteira ou a vida, era a expresión que máis empregaban os suevos. Pero non foron os únicos en sentar as cachas en Galaecia, pois outro pobo do norte de Europa, os celtas bretóns, tamén sentiron a chamada de Galaecia, e, en paquetes vacacionais moi rentables, subiron o barco camiño ás costas galegas e asturianas. Entrementres os suevos, logo de días de reunións e acordos, pactaron co seu emperador Honorio establecerse en Galaecia e montar en Braga o seu centro neuráxico onde, moi seguramente, administrarían as ganancias que adquirirían de dar o pau e saquear todo o que poideran. Nace así o Reino de Galiza, que se estendía máis alá de Tui, chegando ata Coimbra e abarcando o que hoxe é Asturias. Pero tampouco desfrutarían moito tempo a hexemonía, pois os visigodos, irmáns dos suevos e poseidores logo da caída do Imperio Romano do resto da península, tiñan preparado un plan para facerse co terreo aínda sen conquistar. Imos quitarlle as terras aos suevos. Te solto para coller un cabalo e ir ata alí. Non teño un patacón. Roubaronme a carteira aos suevos. Non me toque los suevos. No referente ao idioma, o latín incorporaba palabras dos nosos amigos os bárbaros, mais estes adaptáronse á lingua xa existente. Os nosos séculos nos custou aprender o latín, como para que agora veñan outros a cambiarnos de idioma. ¿Eh? En Isto como era, repasaremos moitas das palabras que se acentúan de forma distinta en galego e castelán. Estás preparado? Estou. Pois imos aló. Acne, aerólito, aeróstato, alvéolo, amálgama. Estás escoitando? Sí, sí, claro, claro. Pareces distraído. A ver, a verdade é que isto ven sendo un pouco espeso. Eu non lle teño culpa, é o que hai. Así que aguanta e escoita. Anódino, atmosfera, aureola, chofer, conclave. Parecía un día normal, ata que o radar detectou aquel gran misil atravesando a atmosfera. Manolo Castro deixou de regar o seu gladiolo e fitou o aparello case con libido. Por fin, unha pouca acción. Manolo semellaba unha persoa anódina, un xove cun acne que pedía a berros un endócrino de aspecto tan enfermizo que daba gana de facerlle beber aceite de rícino. Pero Manolo, chofer de profesión, era heroe no seu tempo libre. Abriu o armario e dentre a amálgama de roupa sacou un extraño traxe. Emitía unha aureola coma de luz de neón que indicaba que non era material textil deste mundo. Manolo deslizouse no traxe coa rapidez dun réptil e saíu dun chimbo pola fiestra. É un paxiaro. É un aeróstato. Non, é Super Manolo, terror dos parasitos deste mundo. Super Manolo voou a supervelocidade dun aerólito ata chegar ao laboratorio secreto do seu arquinimigo, o doutor Pataca. Sí, fora el que lanzara o misil, pois no último conclave da elite de supermalvados quedaron en que desta volta tocáballe pagar a el arma de destrucción masiva. Super Manolo agarrou o doutor Pataca pola traquea ata que caso deixou sen aire nos alvéolos. Pero o doutor Pataca atacou no cos seus talos prensiles, arrodeou no polas omoplatas e apertou de tal xeito que Super Manolo sentiu como se a medula do espiñazo lle saíra polas orellas. Que ía pasar con oso heroe? Que Non me estás facendo nin caso. Estás nas patacas. Non, doutor Pataca. Como?
Esto que non, que non estou unas patacas. Segue, por favor. Xa rematei. Veña, imos tomar algo. Non, agarda, dime máis palabras que se acentúen de forma distinta en galego e castelán. Non sei máis. Non pode ser, non podes deixarme así. Nunca saberei o que pasou despois. Tito Leaches. Chámame Rebeca Máquina e ando á procura dunha perigosa sociedade secreta que pervirte a mente das persoas dende a alta idade media, os contadores de historias. Fomentan perigosos valores como a imaginación e o coñecemento, empregando para elo a ferramenta da lectura. Os poderes remotos elixíronme para atopalos, identificar a súa obra e destruíla. Estas son as miñas aventuras. De Esmorga. Moitos sinais me chegaron dende a miña rede de observación en internet, transmitíndome o grave brote de contismo que tivo lugar en Ourense na primeira metade do século XX. Ao parecer, polas rúas desa cidade campaban xentes como Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Florentino Cuevillas, Ramón Cabanillas e mesmo o propio Castelao, do que xa falamos. Todos eles perigosísimos creadores. Fun para alí e tiven novas dunha nova ameaza, un tal Eduardo Blanco Amor, que estivera tamén en contacto con contadores de historias doutras culturas como a Borges, Sábato ou Federico García Lorca, e que finou en 1976. Para documentarme, fíxenme cun libro seu, de nome A Esmorga. Concluín que para combater con éxito a estes contadores de historias, témonos que achegar máis a eles e as súas obras, co que decidín empezar a imitar o comportamento dos seus personaxes principais. Non pasei do segundo capítulo e hoxe teño unha resaca espantosa. Rematei o libro mentres me recuperaba e a verdade é que tiven sorte de non ter avanzado máis na miña imitación. A historia é un drama ambientado na cidade imaxinaria de Auria, que é un alias de Ourense. Nela, Blanco Amor describe os ambientes marxinais da época a través dos ollos duns protagonistas complexos e duros. Conclusión. A augardente nourense é de altísima calidade. A obra é profunda e complexa e o autor manexa demasiado ben o ritmo narrativo. Imposible de desprestixiar dicindo que é un tostón, porque é unha desas historias inesquecibles. Un novo fracaso. Expediente arquivado. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra. Sempre dinde os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Hombre, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois, é porque dices.